A xunta ven de licitar por 157.000 euros a redacción do proxecto constructivo da Rolda Leste de Ourense entre a Estrada, Ourense 105 en Benposta e a Nacional 525. O objetivo é sacar tráfico das rúas Marcelo Macías e Avenida de Zamora. É un novo vial certamente complexo, temos que salvar o paso do ferrocarril, temos que salvar o río Barbaña, tamén hai que conectar pois, os diferentes camiños municipais e veciñais, e, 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 hai que executar diferentes estruturas como, como muros. Por tanto, unha atación eh, complexa, eh, pero que é eh, funcional e esencial para a mobilidade, movilidade porque supón pechar a circunvalación de Ourense, Polo Sur e, polo tanto, esa circunvalación leste por totalmente por finalizada. Agora as empresas interesadas terán un prazo ata o vindeiro día 7 de outubro para presentar as súas ofertas. O noso objetivo é avanzar canto antes nesta obra, unha obra que precisa de informes sectoriais importantes como o do Ministerio de Transportes, a DIF e a Confederación Hidrográfica do Sil, na que agardamos sensibilidade e asilidade a, a esos centros directivos, a, a esas administracións para avanzar nesta actuación, e que é unha obra, xa digo, fundamental, estratégica para mellorar a mobilidade e o facemos pois, nesta semana que, ademais, é a Semana da Mobilidade Europea.